Celebramos este ano a sexta edición da Xornada de Onomástica que se ven celebrando no Museo de Pontevedra con distintos focos. Falamos sobre os nomes comerciais, sobre os nomes das rúas, sobre os alcumes, sobre a microtoponimia. A onomástica realmente é un campo inesgotable que permite moitas achegas e nesas xornadas podemos facer algunhas das aproximacións novas que non se fixeran antes no campo da onomástica de Galicia. Este ano o foco vai estar no Camiño de Santiago, concorde a celebración do ano xacobeo. Temos un programa bastante variado, imos empezar co concepto de Galicia e España, que significaba España na Idade Media. Como veremos, é un concepto que foi evolucionando co tempo e que era bastante diferente do que hoxe consideramos en realidad, así como o que significaba Galicia no contexto medieval. Tamén veremos como o Camiño de Santiago foi un produtor ou un transmisor realmente de topónimos, de nomes propios, de apelidos que se difundiron por toda a península e, claro, tamén en Galicia. E veremos tamén como o nome de Santiago tivo unha produción moi vizosa en América. Santiago, o nome Santiago, é un produto galego, aínda que se pense que non, é un produto lingüísticamente galego. E tivo unha proliferación extraordinaria tamén en América. Falaremos de experiencias didácticas, porque queremos que os profesores teñan ferramentas para tratar aspectos como a onomástica nas súas clases. Veremos dúas experiencias didácticas do Concello de Ames. E haberá tamén un oco para a onomástica medieval. Veremos como foron transmitidos os topónimos no Códice Calixtino. As xornadas pecharán coa mesa redonda, como saben sendo tradicional. Neste caso contaremos con diversos representantes das administracións ou de diversas organizacións. Queremos que haxa unha reflexión sobre o papel da onomástica no Camiño de Santiago e o papel que debe liderar Galicia como o principal impulsor do estudo dos nomes, topónimos e apelidos ao longo do camiño. Pretendemos logo que Galicia lidere o estudo da onomástica do camiño en xeral, porque creemos que os nomes de lugar son unha referencia importante tamén para o feito da peregrinación, para os propios peregrinos que transitan polo camiño e, por tanto, gustaríanos que esta xornada significase un pulo para o estudo da onomástica do Camiño de Santiago.